Alguna vez preguntaxeste que conteñen realmente os produtos que usamos todos os días, como o xampú, o protector solar ou o deterxente? Nós sí. Ola, somos EcoWaves, do Colexio das Esclavas da Coruña, e hoxe vimos presentarlles o noso proxecto de cosmética natural, onde atopamos unha alternativa máis sostible e respectuosa co medio ambiente. Moitos dos produtos que usamos a diario, como xampús, protectores solares e deterxentes, conteñen químicos que non só poden ser perxudiciais para a nosa saúde, senón tamén para o planeta. Ingredientes como os parabéns, os sulfatos e os microplásticos terminan contaminando os nosos ríos e mares, afectando así a fauna mariña. Ademais, o proceso de fabricación destes produtos xera grandes cantidades de residuos e emisións de CO2. Pero, e se puidéramos facer cosmética dunha forma máis natural e respetuosa co medio ambiente? A nosa proposta basease en crear produtos como xampú, deterxente e protector solar con ingredientes totalmente naturales e biodegradables. Usamos compoñentes naturais como aceite de coco, aloe vera, cera de abella e aceites esenciais, todos con propiedades beneficiosas para a nosa pel, sen dañar o medio ambiente. Con estos ingredientes conseguimos produtos efectivos, ecolóxicos e aptos para todos tipos de pel. E o mellor de todo é que podes facelo ti mesmo na casa. Agora queremos ensinarvos como creamos unha das nosas fórmulas máis populares, a crema de sol natural. Primeiro, imos derretir os aceites vexetais, a cera de abella e a manteiga ao baño María. Todo isto a lume lento ata que se fusione ben. É moi importante asegurarse de que o óxido de zinc disólvase ben, por iso mesturámolo ata que quede completamente integrado. Finalmente, vertemos a mestura en envases reutilizados para contribuir á sustentabilidade e reducir o impacto ambiental. Deixamos que a crema se arrefríe e repouse. E xa temos a nosa crema solar completamente natural e lista para usar. Queremos demostrar que é posible crear produtos cosméticos efectivos, sostibles e seguros para a nosa pel e o planeta. Pequenos cambios nos nosos hábitos poden facer unha gran diferenza no mundo. Animaste a probar a cosmética natural? É máis fácil do que parece e ten grandes beneficios.